Eu nacín no ano 14, o 22 de setembro, o sea, un mes e uns días despois de empezar a Primeira Guerra Europea, o sea, a Guerra Mundial. Meu pai era aliadófilo, era simpatizante dos franceses. Naquela guerra foi entre Francia, Inglaterra e Rusia contra Alemania, o Imperio Austrohúngaro. E por iso me puxeron, porque o presidente da República Francesa chamábase Raimundo Poincaré. O zar de Rusia, Nicolás, e o rei de Inglaterra, Jorge. Pois eu puxeron Raimundo Nicolás Jorge. Eu fui un dos fundadores das Juventudes Socialistas que ronderan no ano 32. Era Jesús Bernárdez, Telmo Bernárdez, Alfredo Vidal, eu, Esmundo Villasanta, éramos moitos. E despois, claro, estas cousas empecé a estudiar, na normal, xa era no instituto, cando estaba no instituto non tiña intervención política ninguna. E depois ao terminar, sí. Entón, ingresei nas mocedades garistas. A última asamblea que se celebrou, asistín en Ourense, foi o 2 de maio do ano 36. Eu estaba hilado por eso. Pensabas o golpetazo que foi a guerra de España. Aquilo foi horrible, horrible. Quantos apareceron hoxe? 20 en Amoedo, 6. E iso fixo un impacto en nós terrible. Que se pensaba en cuestións pedagógicas, eran aqueles momentos. E depois foi vegetar, vivir e tirar para adiante. Desde o ano 36 hasta o 40. No 40, claro, dernille plaza a todos, escola, menos a min, que eu estaba sometido a expediente. Entón solucionamos a cousa e habilitaronme para continuar estudios. E no ano 41 tuve a primeira escuela. Eu fui condenado a 6 anos. Aí pasei 2 anos, 1 mes e 8 días en Vigo, redimín a pena polo traballo e salín, pois, no mes de marzo do ano 50. Volvín outra vez a ingresar na escuela, pois foi no ano 53. E marcheime, alejándome daqui, claro, marcheime para Logroño, alá en Brieva de Cameros, un puebleciño que estaba a uns 20 km dos picos do León. E ali pasei hasta o 57. Volvín aquí por consortes da miña muller, que estaba aí en Puenterés, e aí estuve, foron 7 anos en Puenterés. Depois vim por Viso, e do Viso a Reboreda, hasta que me jubilei. Esa é toda a miña historia, coas súas peripecias consiguientes.